E cando os máis pequenos teñen que empezar a aprender as letras, pois nada mellor que este animalfabeto, con texto de Eva Mejuto e ilustracións de Nuria Díaz, a través de distintos animaliños, divertidos, coñecidos, descoñecidos, rebuldeiros, aventureiros, pois imos coñecendo as distintas letras do alfabeto, todo de xeito poético, rimado, pois... Iliana a iguana quedou dormida na cama e agora toca lle apurar. Chama polos insectos para que lle viren axudar.